Ola, moi boas tardes, queridos amigos e amigas ointes. Sexan benvidos a Todo está nos libros, a este programa de divulgación cultural onde cada vez que nos achegamos pois a fin de semana ou algún que outro rato de lecer, estamos pois empeñados na tarefa de recomendar boa lectura. Queremos que enchan pois eses espazos pois con aventuras, con fantasía, con imaginación, con ciencia, con un montón de sabedoría e, sobre todo, un montón de letras fermosas para encher, como non, todos ese espazo que todos temos no noso interior. Nesa tarefa de recomendar pois boa lectura, bons libros, contamos, como sempre, coa colaboura inestimable do Servizo Público das Bibliotecas de Oleiros. E temos xa, pois, a outro lado do fío telefónico, hoxe, pois, a autoridade máxima aquí en Oleiros, a nosa bibliotecaria Mariluz Corral. Mariluz, boa tarde, benvida. Hola, boas tardes. Bueno, como sempre, comezamos este espazo a ver se somos quen de plantar esa semente do bo hábito de ler nos máis novos da casa. Hoxe, por onde van ir os tiros? Para, digamos, público infantil ou xuvenil? Para infantil. Perfecto. Para nenos e nenas a partir de 2 anos aproximadamente, pois vou a recomendar un libro disco que se titula Pan de millo. É de Migallas, está ilustrado por Dani Padrón e publicado na editorial Calandraca. Migallas, casi todos os nosos ouvintes a coñecen, pero por si acaso... Son uns clásicos, absolutos. Sí, son clásicos. É unha compañía de teatro galega que tamén fan contacontos, que xa viñeron a actuar varias veces ás bibliotecas e aos teatros de Oleiros. E teñen libros disco como Canta con Nosco, que é para público infantil. Agora sacaron un para público juvenil e adulto que é Zaragallada. Teñen tamén un libro que fala do Alzheimer así para rapaces e rapazas sobre 8 ou 9 anos, que é unha boa especial. Decir, que fan diversas cousas. O texto de Pan de millo é de María Campos e de Carlos Llús, que son os dous principales componentes de Migallas. A música é de Paulo Nogueira e tamén de Carlos Llús, e os arranxos e as adaptacións están realizados por Paulo Nogueira e Magoia Bodega, que son músicos e educadores do grupo Treixadura. E este disco conta tamén coa colaboración de diversos músicos galegos, como por exemplo Pancho Álvarez, César Longa, Begoña Riobó ou Segundo Grandío, entre outros. Pois ben, o libro disco Pan de millo foi seleccionado para a Bienal de Bratislava, levou o premio Isaac Díaz Pardo ao mellor libro ilustrado galego concedido no ano 2014 pola Asociación Galega de Editores, e é un excelente libro disco ilustrado de cancións infantís. Reúne 14 cancións escritas en galego que ofrecen temas de creación propia xunto con outras de versións de cancións tradicionais. Coa elaboración do pan de millo como fío condutor, pódense cantar e dramatizar as cancións, xogar e divertirse con ritmos diversos como a muiñeira ou pandeiradas, pero tamén con melodías de inspiración latinoamericanas, e tratan temas como a paz, a colaboración, as excesivas actividades extraescolares ás que teñen que asistir os nenos. Moi ben, moi ben. Sí, etcétera. E ao final do libro explica como xurde cada unha destas cancións, se é tradicional, se é basada en algunha poesía, etcétera. Migallas, con este libro disco, anima a cantar e a bailar a toda a familia, pero especialmente é unha obra indicada para os nenos e nenas a partir de 2 anos de idade. Hai nas 7 bibliotecas municipais, poden o levar en préstamo, son cancións infantís, pero serven para gozar e para disfrutar toda a familia. Penso que escoitando, cantando e bailando poderán pasar unha fin de semana estupenda e que tamén é un formidable agasallo para o Nadal. É un divertido libro disco, Pan de millo de Migallas. Pois pareceme de entrada unha fantástica recomendación e ademais neste tempo xa no que andamos, tempo do Nadal, hai que lembrar precisamente iso, que un bo libro é sempre moi bo agasallo. Bueno, pois comezamos polo noso público hoxe infantil e agora temos que dar o salto ao público adulto. Que lles recomendamos a eles e a elas? Pois para mozos, mozas, adultos e adultas vou a recomendar unha obra magnífica, é Berta Isla, de Javier Marías, está publicada en Alfaguara.
Javier Marías é un importante escritor español actual, fillo do filósofo tamén chamado Javier Marías, foi Premio Nacional de Narrativa no ano 2012, que o escritor rechazou porque dixera en diferentes ocasións que non recibiría ningún premio institucional, engadindo que eses cartos eran 20.000 euros, os podían entregar ás bibliotecas públicas. Pasou boa parte da súa infancia coa súa familia en Estados Unidos porque o seu pai fora encarcelado por ser republicano e ao sair do cárcele prohibiuse impartir clase nas universidades españolas. E Javier Marías, fillo, o que escribe, o autor da obra, é profesor universitario, impartiu clases en Oxford, en Estados Unidos, en Madrid, e ten obras, solamente vou citar algunhas, como Así empieza lo malo, Los enamoramientos, Negra espalda del tiempo, Corazón tan blanco, Mañana en la batalla piensa en mí, pola que recibiu o premio Rómulo Gallegos, Juro no decir nunca la verdad, Los villanos de la nación, Baile y sueño, Tu rostro mañana, Mala índole, Cuando fui mortal, El hombre sentimental, Mientras ellas duermen, etc. Podería continuar un rato largo porque ten moitas obras. En 2006 foi nomeado académico da Real Academia Española, foi galardoado en 2008 co Premio José Donoso de las Letras pola Universidade de Talca, en Chile, en 2011 co Premio Nonino en Italia polo conxunto da súa obra, e co Premio Austríaco de Literatura Europea tamén, e este ano, no 2017, foille concedido o Premio Liber 2017 ao autor hispanoamericano máis destacado polo conxunto da súa obra, que entregaron, cando nos entregaron ás bibliotecas de Oleiros tamén o Premio Liber a promoción da lectura. Pois Berta Isla é unha magnífica novela que nos fala da espera e do engano. Móstranos como un acontecemento acondicionará o resto da existencia dun dos protagonistas. Tamén é a historia dunha relación amorosa condenada ao silencio, a ocultación, pero tamén ao amor e á lealdade. A obra ten dous narradores, por un lado Berta e por outro un narrador omnisciente en terceira persoa que todo coñece. Os dous protagonistas principais son Tomás Nevinson e Berta Isla, coñecéronse no instituto e Berta namorouse a xiña de Tom. Nesa época, el era alegre, tiña unha apariencia amistosa, diáfana. El é español por parte da nai e inglés por parte do pai, totalmente bilingüe, un superdotado para as linguas, os acentos e as imitacións. Realizou o bacharelato en España, pero despois marchou estudar á Universidade de Oxford, e ali as súas destacadas dotes lingüísticas farán que algúns profesores se fixen nel. Canto chegaba aos seus oídos, comprendíao con facilidade, memorizábao sen esforzo e reproducíao con exactitude. Berta era madrileña, era unha persoa leda, parecía estar sempre contenta, e despois duns anos de noviazgo, Berta e Tom casáronse, pero debido ao traballo del no Foreign Office, o Ministerio de Relacións Exteriores do goberno británico, pois terá que pasar moito tempo fora da casa. Ela sempre lle pregunta que fai, a que se dedica, pero el dille que non lle pode dar explicacións, que é mellor para ela e para os fillos que saiba o menos posible, polo tanto, que non pregunte. El marcha e a muller espera. Preséntanos, este libro, preséntanos o espionaxe por dentro e asistimos á vida persoal e interior do espía, aos enganos, a falsidades, a traicións, pero tamén ao seu desasosego, a súa angustia, a como envellece en pouco tempo, por ter que facer cousas que non lle gustan. Todos, na súa familia, a súa muller, o seu pai, todos notan eses cambios nel, tanto no físico como na súa maneira de ser, pero ninguén sabe a que é debido. Como el non dá explicacións, ninguén sabe cal é a causa. Que ninguén pense que é a típica novela de espías de Le Carré, ou, por citar algún, para nada, non nada. En ningún momento imos saber onde está ou o que fai. Senón, que nos conta é como se sente. Segundo avanza o libro, leremos versos de Helio, textos de Shakespeare, mencionará algunha obra de Balzac, de Dickens, e lembrarémonos sobre todo da Penélope da Odisea.
que espera que o seu home volva da guerra de Troia. Nesta obra aparecen algúns personaxes que xa coñecemos da súa novela Tu rostro mañana, como por exemplo o profesor Beller ou o maquiavélico Bertrand Tapra, pero tamén nos remite ao seu libro Los enamoramientos, que xa foi recomendado neste espacio, para falarnos do desaparecido ou do morto que aparece. Tamén asistiremos a como era a sociedade durante os últimos anos do franquismo, a Guerra Fría, o conflito de Irlanda do Norte e incluso a Guerra das Malvinas. É unha inquietante e espléndida novela, Berta Isla, escrita coa mestría literaria que nos ten acostumados o excelente escritor Javier Marías, e que é un estupendo agasallo para este Nadal. É totalmente recente, fai solamente uns meses que se publicou, e de momento témola solamente na Biblioteca Rialeda e na de Santa Cruz, pero habémola de comprar para máis bibliotecas, e pódena levar en préstamo para as súas casas. Van a pasar unha fin de semana magnífica coa súa lectura, e tamén, como xa dixen, se queren regalar algún libro, pois é un moi bo agasallo. Pois perfecto, quedámonos aí con esa recomendación e queremos saber, antes de rematar, Mariluz, que cousas imos ter xa, que actividades imos ter para a vindeira semana, porque esta semana incluso algunhas xa estiveron a tope, non? Xa non cabía máis usuarios. Sí, eso pásanos principalmente cos contacontos para bebés. Bueno, agora estamos rematando ano e entonces pois hai menos actividades porque hai que ir cerrando expedientes e orzamento e eso, entonces por eso hai menos actividades. Entonces hoxe na biblioteca de Nós haberá o contacontos Bicos a cargo de Soledad Felloza para bebés. Hai que apuntarse, que non se esquenzan, se queren ir, que teñen que chamar e apuntarse. E o luns 4 de decembro, na Biblioteca de Dorneda, haberá Contos no Berce, a cargo de Ramiro Neira, tamén para bebés, é dicir, para bebés, para nenos pequenos de 1 a 3 anos, non? E que tamén teñen que chamar á biblioteca se queren asistir e apuntarse, porque, claro, son plazas limitadas, porque así é como non lo indican os contadores, non? Nas tertulias literarias, no grupo B da Biblioteca Rialeda, estáse lendo Una desolación, de Yasmina Reza, e no grupo A, Onde houbo lume, de Marica Campo, e despois na Biblioteca de Santa Cruz estáse lendo Lourenço Xograr, de Manuel Portas. Son algunhas así das actividades que temos neste momento nas bibliotecas. Pero que non se esquenzan de vir a coller libros, discos ou películas en préstamo, ou a vir consultar, tanto pode ser a utilizar os ordenadores, facer consultas a través de internet, ou os libros que non se prestan para casa, que hai nas bibliotecas, como poden ser manuais universitarios ou enciclopedias, etcétera, e, bueno, que veñan a calquera das 7 bibliotecas que hai no concello. Perfecto. Pois nada, xa para rematar daquela, lembramos os títulos que recomendamos hoxe para que tomen os nosos ointes boa nota deles e xa despedimos. Pois para nenos e nenas a partir de 2 anos e para toda a familia, o libro disco Pan de millo, de Migallas. E para mozas, mozos, adultas e adultos, Berta Isla, de Javier Marías. Perfecto. Os dous son boas obras. Sí, efectivamente. Pois Mariluz, moitísimas grazas por esta recomendación. Se nada, quedamos xa para vindeiros programas, de acordo? De acordo. Veña, unha aperta. Aperta, hasta logo.